As pegadas de San Simón. Lembran meus avós que contaban os máis vellos de Recesende que un día andaban San Simón e San Xoán buscando parroquias as que atender. Cansos da súa viaxe, decidiron parar a descansar á beira dun regato. San Xoán, con feridas nos pés, decidiu que a súa viaxe remataba ali. San Simón, pola contra, decidiu camiñar un pouco máis. Colocados ambos santos en riba dunha peneda situada no medio do regato, despedíronse, quedando as súas pegadas gravadas na rocha. Un pé orientado cara a Recesende, o de San Xoán, que finalmente se convertiría no seu patrón, e outro pé orientado cara a Cacheiras, o de San Simón, que finalmente decidira quedar naquel lugar, convertíndose a mesma vez no seu patrón. E así remata este conto que me contou a miña avoa Susa. Agardo que vos gustase. Un bico.